O vindeiro 15 de agosto, Vilagarcía converterase nun fervedoiro de persoas provintes de todos os puntos de Galicia para a celebración da Festa da Auga. Conscientes da importante repercusión desta fecha, dende o Concello e a Subdelegación do Goberno traballan man a man para garantir a seguridade de todos os que ese día se acheguen ata a capital de Arousa. Hoxe o que se tratou era todos os representantes e todos os mandos dos corpos e forzas de seguridade, tanto a nivel nacional, Policía Nacional, Guardia Civil, Policía Local ou Servicio de Emerxencias, e ademais os técnicos en igualdade, pois se trataba de coordinar, contrastar todos os datos que temos de anos anteriores, que exista unha clara coordinación de que se vai a encargar cada un dos organismos. A subdelegada do Goberno, Maica Larriba, sinalou que esa xornada terá prioridade en canto aos efectivos dispoñibles de emerxencias para garantir a seguridade. Decir que desde la subdelegación se considera la seguridad de esta fiesta del agua como una prioridad y que no solamente vamos a disponer de los efectivos de la comisaría de Villagarcía, sino que van a desplazarse a Villagarcía y al entorno de Villagarcía efectivos de otros lugares de la provincia. Todos aquellos recursos disponibles van a estar a disposición de esta fiesta del agua porque, insisto, consideramos prioritaria la seguridad de esta celebración. Vilagarcía sumarase tamén durante a súa celebración a unha iniciativa que outros concellos da contorna xa están poñendo en marcha para apoiar e asesorar a aquelas mulleres que sexan vítimas de calquera abuso. Este punto estará localizado na praza do Auditorio e será visible dende diferentes zonas da cidade. Son técnicos de igualdad que se van a, bueno, que lo que van a hacer básicamente es acogida, asesoramiento y acompañamiento en caso de que surgiera algún tipo de agresión machista. En coordinación constante con la policía local y con los servicios de emergencia, van a tener línea directa desde ese punto con la policía local y con emergencias.